Hoxe o día grande do WOS Festival que converte Santiago nun escenario musical e cultural. Máis de 20 actividades programadas entre concertos, obradeiros e proxeccións repartidas por toda a cidade. Iria Soengas. A música arrincou xa aquí no Parque de Bonaval e vai seguir durante todo o día e ata ben a entrada a madrugada. Esta xornada vai haber concertos aquí, serán de balde, pero hainos tamén na Igrexa da Universidade ou no auditorio da Fundación. A partir das 10 da noite, a sede da Fundación Laboral da Construción convírtese nunha grande pista de baile con moreas de propostas de bandas, DJs e mesmo concertos musicais. Artistas que algúns chegan por vez primeira a Galicia e mesmo a Europa. Algúns dos imprescindibles desta noite son Sisiel, Batu ou Beatriz Dillon. A xornada comezou coa presentación de Lindisfarne Sample Pack, todo un arquivo de samples en que os sons tradicionais teñen moito protagonismo. Un Sample Pack é un banco de sons pensado para a produción musical. Está pensado para que pode usar quen queira que teña interese en xogar coa música tradicional gravada logo. E esa é un pouco a idea. E seguiu xa no Parque de Bonaval cun concerto dos galegos Malandro Mena e Camaño nesta terceira xornada do WOS, que é unha proposta única en que se mestura música electrónica, vanguarda e actividades culturais, todo para ofrecer unha completa inmersión nos sons contemporáneos. Porque ten bastante oferta de música electrónica, que a min gustame bastante, e despois é música innovadora. Eu a maioría das veces non coñezo a ninguén do cartel, pero é o que me gusta dos festivais tamén, ver novas propostas e, sorprenderme con algún grupo. Como se fose unha costume de moitos anos para coñecer grupos, novas músicas que non estou afeito a escoitar. Pero sí que destacaría o concerto audiovisual das naves de Fundación Laboral, de Haya, Marcel Weber, MFO, a presenza tamén de Batu, DJ británico, pechando o festival. O WOS trouxo nesta edición a Santiago algúns dos artistas máis punteiros da música contemporánea do panorama internacional. Moitos sonarán esta noite nas naves da Fundación Laboral da Construción, convertida nunha enorme pista de baile.